El concello ejecutará las obras de urgencia de rehabilitación de la capilla de Os Remedios, pero le reclamará el importe a los propietarios. Non é que vayamos pagar un gasto que lle corresponda aos propietarios, ni moito menos. Que nos están facendo o proxecto da rehabilitación, nos din que a situación na que está o tellado despois dos danos sufridos por incendio, tendo en conta que ven o inverno e que pode chover moito, hai un grave peligro de desplome, cun grave peligro que poda danar a alguén ou que poda danar ao propio edificio que a rehabilitación sea máis costosa. Polo tanto, o que vamos a facer é, primeiro, prever o crédito, exixir aos propietarios para que fagan un arreglo, e se non o fan, o faremos nós como calquer casa que se declara en ruína, pero despois repercutiremos o coste, como non pode ser de outra maneira. Pero para ejecutar estas obras será necesario aprobar una modificación presupuestaria que en esta ocasión sí contó con el apoyo de los populares, y el PP llevó al Pleno de nuevo el tema del soterramiento de la estación del AVE. Fomento defende un proyecto contra los intereses de Ourense, solamente se preocupa de que o AVE chegue antes a Santiago, a Coruña o a Vigo. Queremos que por encima de todo este concello defenda los intereses de su ciudad. Para eso nos elixiron os ciudadanos de Ourense. Eso ten que ser o papel do alcalde. Ten que poñer fin a esa política de esconder a cabeza cando os seus desde Madrid atacan os intereses de Ourense. Eso solo se define dunha vez, dunha forma. Eso é facer unha política servil. Tiña gañas de decirlle, señor Novoa, dende hai varios plenos, que tan chamativo, como nos exigen unha e outra vez que fagamos agora é rápido e de seguido o que vostedes non fixeron nunca, non nesto, en todo, en termalismo, en planeamento, en equipamientos, en integración ferroviaria, increíble, increíble. A respeito da cuestión que plantexa o Partido Popular hoxe, titularía isto o de tarde piache, porque si en novembro de 2010 o que piden é que o Concello redacte un estudio técnico que determine a viabilidade do soterramento da estación intermodal da Ponte, que é o que fixeron até agora. El alcalde respondía al portavoz popular dando un repaso a los presupuestos de la Xunta para Ourense. Non hai nada. Non hai nada para a Ronda Boulevard. Non hai nada para o proxecto de integración de universidade. Non hai nada para a donación de finca Sevilla. Non hai nada para termalismo. Non hai nada para a Plaza de Abastos. Non hai nada para o centro de salud. Non hai nada para o saneamento rural. Eu espero e desexo, señor Novoa, que sea usted tan belixerante, xa que me acusa a min. A min, vostede, a verdade é que me acusa de todo, e a verdade é que se dedicara un pouco máis tempo a traballar por Ourense e a exixir ao seu goberno que concelgose por Ourense, en vez de insultarme por donde vai. Pero eu creo que cada cinco minutos coitas a radio e insulto tras insulto.